José Antonio Álvarez Vidal releva a Susana Lenguas como presidente de Portos de Galicia. Agradecemento e compromiso foron as primeiras palabras do novo presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez Vidal, que tomaba a posesión do cargo que ocupaba Susana Lenguas. Agradecemento e compromiso. Agradecemento a proposta, a honra, a o recoñecemento, non sei, pero en todo caso a confianza que espero non defraudar por parte do presidente do Conselleiro do Mar. Eh, por outro lado, eh, agradezo a posibilidade de, de asumir un reto que supón na miña carreira profesional a maior satisfacción que podía ter e eh, facelo nun departamento desta importancia. Cun equipo con tanta experiencia demostrada en tanto tempo do que teño tanto que aprender, espero da súa axuda en Consello, e seguir a estela do bo traballo feito pola miña antecesora Susana, a quen lle agradezo o seu traballo. E compromiso co sector e a xente do mar. E por outra banda, o compromiso que teño co sector, co, co a xente do mar, co, co a responsabilidade que empezo agora intentando dar toda a miña experiencia e posibilidades diante dunha situación para mí absolutamente interesante na que espero poder conseguir dar toda a miñas potencialidade. Como Portos de Galicia, ente dependente da Consellería do Mar, neste acto participou tamén o conselleiro do Mar Alfonso Villares. O noso mar beneficiarase de todos os seus coñecementos que porá desde esta nova posición ao servicio deste ente público co único fin de levar cada tarefa encomendada a Bo Porto. Home de reconocido talante e bon conversador, as súas cualidades son óptimas para realizar esa escoita activa aos axentes que teñen relación directa ou indirecta coa xestión dos portos, tan necesaria nas economías locais. José Antonio Álvarez, el licenciado en Dereito por la Universidad de Santiago de Compostela, cun máster en Recursos Humanos por la Universidad Pontificia de Comillas. Nos últimos anos foi xefe territorial na Coruña da Consellería de Infraestructuras e Mobilidades.